Ola, benvidos ás nosas entrevistas con xeito, entrevistas que facemos con artesáns que contan coa marca de artesanía de Galicia. Hoxe estamos con Ana de Cabuxa e queremos coñecer o seu traballo. Ola, Ana. Hola, hola, ¿qué tal? Que tal? Queremos, como decía, coñecer o traballo de Cabuxa, así que o primeiro sería que nos contes que é Cabuxa. Pois, mira, Cabusa é un obradoiro donde se confeccionan e se diseñan diferentes pezas de piel. Eh, Sempre en colaboración con diferentes pintores ou ilustradores Ujú. que o que nos fan é aportar a súa obra para decorar as nosas pezas. Ujú. Cal é a historia do proxecto? Cando naceu e como foi a evolución? Mira, o proxecto se chama, bueno, Arte na Pel. Arte na Pel, o mismo nome o dice, no? Que é iso, traspasar obras de arte orixinais de diferentes artistas ás nosas pezas. Isto naceu hai 15 anos ou algo máis, desarrollamos unha técnica de estampación, eu antes pintaba todo a man, bueno, buscando algo máis novedoso, que fora máis rápido tamén. Eu o que intentaba era buscar unha maneira de tatuar a piel. Igual que facemos os tatuaxes, pois levar esa técnica de alguna maneira, non con agullas, pero que fora eh, unha tatuaxe porque a pel absorbe o tinte, entón que quedase dentro da piel. E como é ese proceso para poder plasmar esas pinturas nas vosas pezas? Como é o traballo? Bueno, partimos iso da ilustración orixinal. Nos a partir de aí temos que facer como unha maqueta, como unha especie de fotolito, e de aí, bueno, con unha técnica que propia, que nosa, pois o que facemos é transferir esa pintura que hai nunha superficie, pasala ao coiro. O coiro está preparado para que absorba pois ese gel con eses tintes e queda pois casi como unha fotografía. Ujú. Empezamos facendo esta técnica solo a dous colores, eran diferentes tonos de marrón, máis claros, máis oscuros. Pouco a pouco fomos incorporando máis cor e, bueno, agora temos todos os cores. Ujú. E que tipos de pezas facedes con esta técnica? Pois facemos desde agora, bueno, incorporamos desde aí 3 anos accesorios como pendentes, colgantes, anéis, así, unha liña de bisutería con piel e plata, pero, bueno, o noso traballo máis fuerte son os bolsos, maletíns, a pequena marroquinería como monedeiros, billeteiros, fundas de gafas, libretas, facemos bastante material de librería tamén. Ujú. Por exemplo, de bolsos, vexo que tes un aí, non? O teu ladiño. Sí, aquí temos unha mochila que é unha peza da última colección que fixemos, que é colaboración con Leandro Lamas, que é un ilustrador de Ferrol, co que colaboramos habitualmente. Casi sempre temos algunha colección súa. Ajá. E esta, pois nada, presentamos en febreiro en IFEMA, en Visutex, Ujú. e nada, pois é a estrella agora, non? O que, Ujú. pois iso, a que máis se está gustando. E este tipo de pezas artesanais, únicas, máis ou menos que prezo podemos ter? Son asequibles? Sí, no, a ver, temos pezas de todo tipo, porque, mira, desde, por exemplo, estes monedeiros, que este da mesma colección, este que de Leandro Lamas, este que é Yoshiro Tachibana, que é un pintor xaponés, que, bueno, que estaba afincado en Muxía, faleceu hai un par de anos. Esta é unha creación propia de, bueno, mo maquetou outra rapaza, que se chama Maite, Maite Collins, e é, bueno, pois, co mensaxe de no es no, no? De toda a referencia a muller, e
E logo outro tema, que iso tamén é un montaxe meu, que son amapolas, é moi, vamos, Moi bonita. sei. Despois están estas pezas, que isto é unha peza única, única. Aquí podemos facer series cortas nos bolsos, pero nestas non, esta é irrepetible. Pode ser con un cierre de volvoreta como esta, pero tamén pode ser con un coche, con diferentes motivos. O cliente tamén vos dá ideas seguides ou o deseño sempre é voso? Como traballades? O deseño sempre é noso, sempre partimos de a fórmula é eu primeiro seleccionamos unha ilustración para o caso das coleccións, seleccionamos unha ilustración, a partir da ilustración deseñamos toda a colección. Este dibuixo, pois, onde vai quedar ben? Como facemos? Facemos esta mochila, este bolso, estes pendientes, no caso dos maletíns, primeiro fago o broche central, o que é a peza decorativa, e a partir de aí, este ten un cierre moi sinxelo, porque hai no medio, pero hai outros que son máis complexos, que cerran de outra maneira, que teñen voltas no coiro. Este é que acabo de facer, o maletín este, todavía non está nin fotografiado, está recién salido Estamos vendo do en forno. exclusiva. Sí, sí, sí. E E entón, o que che bueno, preguntaba dos prezos, hai un e pouco... os prezos, pois mira, os prezos é pois desde 27 euros que costa un monedeiro, eh, pois pendientes andan por aí, pois 21, 20 e tantos, 30 e tantos, a plata. Maletíns destos ou doutro estilo se poden ir hasta 700 euros. Porque son pezas únicas, o que decías. Claro, claro. Dentro, pois tamén é que están como... Son pieles moi especiais, tamén as de fora, que son pieles gravadas, non sei se se pode ver non sei se se aprecia o tacto. Dentro están forradas tamén con pieles de pécari, de moita calidad tamén. Pero bueno, que depois hai bolsos, este é unha mochila que costa 180 euros, por exemplo. Hai bolsos de 90 e algo, desde 45, 50 e pico, un bolsito pequeno, hasta o prezo que queiras. Que pensas que a xente valora o feito de que sexan eso, pezas artesanais, feitas a man, en moitos casos únicas? A ver, hai público para todo. Sí, a xente que nos conoce, os clientes que temos, saben a calidad do noso produto. De feito, os recibín 2 fotos dunha clienta que eu ni me acordaba que desas pezas, bueno, foi unha grata sorpresa, porque digo, madre mía, este portadocumentos, un portafolios, que me falou, pero eu creín que era máis reciente, e iso ten outro bolso de pliegues que era antes de que eu estampara, o sea, debe ter 25 anos. Claro, e como son produtos de calidade duran moito tempo, claro, non? Duran, claro, es que son eternos. Eu sempre digo que isto é heredable. Heredable. Cando ti te cansas, pois o deixas por aí nunha esquina. De feito, eu teño aí unha estantería chea de pezas desas que usas ao longo dos... Non sei canto tempo levo, desde os 18, teño 59, pois levo moitos anos traballando nisto, entón vou guardando as pezas que fun usando e están aí, a veces as collo de novo, a veces as deixo, e si duran. Calquer peza artesana, sea miña, sea doutro artesán, duran moitísimo. E que supón para vos contar coa marca de Artesanía de Galicia? Home, pois eu creo que é un pilar bastante sólido, bastante fuerte, e o que fixo a marca, unida da fundación detrás, acompañada, bueno, de toda a xente que está apoiando a artesanía de Galicia, é como ser unha embaixadora en Europa, abrirnos mercados, abrir portas para que os artesáns poidan expoñer
e se den a conocer fora de España. En España tamén, pero, bueno, creo que sí que é un pilar, Importante. bueno, sí, que se agradece que, bueno, que de feito os pros, eu creo que a nivel España, a artesanía de Galicia ten un hueco importante. Se nos considera, está moi recoñecida a artesanía de Galicia fora de Galicia tamén. E, bueno, eu creo que é labor de todos, pero aí a artesanía de Galicia tuvo moito que ver. Ujú. E xa para rematar, onde podemos coñecer un pouco máis do voso traballo? Onde podemos atopar as vosas pezas, a web, as redes sociais? Indícanos onde seguirvos. Pois mira, hai moitos puntos onde mercar cabuxa. Unha é pois a nosa páxina, que é unha tenda online, que é www.cabuxa.com, Ujú. .com.es, podes pôr as dúas cousas, e dentro da mesma páxina hai unha pestañiña que pon tendas, e se pinchas aí, pois sale todo o mapa en España, que hai puntos de venta nosos, que hai bastantes, en Galicia hai moitas tendas, por casi todos os lados hai algunha tendiña que vende os nosos produtos, e despois temos tamén sociales que Facebook, tamén en Facebook nos encontran, en Instagram, e no propio taller, tamén pois, veñen ao taller que temos unha pequena exposición e a xente cerca aquí tamén. Moi ben, pois animamos a todo o mundo a entrar nesa páxina web e a coñecervos e a visitarvos en Tui no voso taller. Moitísimas grazas por esta entrevista e que vaya todo moi ben. Moitas gracias a vos.